Ben, vamos a continuar. Cando estivemos traballando pensando en como organizar este congreso e non queríamos que durara moitos días e veíamos que había cantidad de temas que tratar, concebimos este sistema de facer mesas de traballo simultáneas, pero claro, había que buscar unha solución porque non temos a posibilidade de estar todos en todas as mesas ao mesmo tempo. E a solución que plantexamos foi que os coordinadores de mesa, ao final, nos contaran, os que non estivemos na súa mesa, un resumo das ideas fundamentales que xurdiron no debate e nas exposicións dos arguintes de cada mesa e logo, entre todos, facer un debate sobre o tema do día no seu concepto xeral, non só das mesas, sino de todo o que se plantexou desde a conferencia de Cristina hasta as presentacións dos informes de todo o que pasou durante o día. De modo que vamos a comezar con estes, máis que resumo do que pasou nas mesas, as ideas que vos pareceron máis interesantes para que as coñezamos todos. Empeza Xulio Lago, que moderou, que coordinou a mesa a experiencia acumulada. Nesa mesa estaban Inma López Silva, como arguintes, Xavier Campos e Francisco Oti Ríos. Entonces, Xulio. Bueno, eu pido disculpas anticipadas porque a miña capacidade de resumir, de ordenar e de recoller son moi limitadas. A densidade das ponencias foi moi amplia, moi interesante, moi completa. Afortunadamente están publicadas ou van estar porque paga a pena releelas porque o que eu vou transmitir vai ser anecdótico en relación ca variedade de asuntos que ali asomaron, porque, claro, o enunciado da experiencia acumulada pois daba para abordar moitas parcelas, non? Empezou Inma López Silva co relatorio que chamaba a profesión teatral ante o colapso do sistema institucional. Inma incidiu en 3 ou 4 puntos, en moitos máis, pero en 3 ou 4 puntos desde o seu punto de vista relevantes. Un deles era a excesiva dependencia do teatro galego do apoio institucional. O consideraba unha eiva determinante da incapacidade de saír sin apoio político, institucional, económico da situación na que estamos. É un punto de vista que debatiría ampliamente, pero si o xuntaba con outro aspecto moi importante que era a incapacidade do teatro galego en todos estes anos para ser quen de conquistar un respaldo de públicos o bastante importante como para que esa dependencia da axuda institucional fose menos determinante. Isto daría para un debate de horas sin solución, porque, se ben é certo, e sabémolo desde hai 35 anos, da necesidade de políticas de conquista, de captación, de aproximación ao público, eso é imposible desde a estructura coa que funciona o teatro galego, en itinerancia, con un punto de función cada día en un lugar, etcétera, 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 e de outras moitas circunstancias. Pero é un dos puntos
que ela suliñaba permanentemente. A excesiva dependencia, por outro lado, non excepcionalmente galega, senón a dependencia de todo o teatro no Estado de apoio público, en maior ou en menor medida. Da igual que falemos de compañías itinerantes, que falemos do Teatro Llura ou da Sala Beckett ou de La Abadía. O seu resumen era que o teatro galego non conseguiu prescindir da axuda institucional. Outro aspecto moi importante da súa intervención tiña que ver coa perda dos sinais de identidade que se están a producir no teatro galego. Uns sinais de identidade desde o momento fundacional con un soporte principal que é a lingua. E ela detectaba que nas novas xeracións, nas compañías de nova creación, nos novos creadores do teatro galego, a lingua pasaba prácticamente a non existir, a non interesar e a perder a súa referencia principal como signo de identidade do noso teatro. Sobre este punto transitou por varias vías para entender ou explicar este fenómeno. Unha delas era a despolitización das novas xeracións en relación con Galicia, coa lingua, con nacionalismo. E outro matiz que daba era como un intento de abordar, ou unha necesidade de abordar o achegamento a outros públicos, a explorar as novas linguaxes e a prescindir, dicía ela, da necesidade da subvención para sacar adelante os seus proxectos. É un nexo un pouco, complexo de relacionar ese, pero o asunto principal era a mudanza nos sinais de identidade do noso teatro, no que a lingua estaba nun punto de desaparición. Foi un relatorio moi amplio. Un dos asuntos que ela repasou foi a creación cronolóxica das distintas institucións do noso teatro, sexa o Centro Dramático, sexa o IGAEN ou AGADIC, sexa a Asociación de Actores, sexa a Escena Galega, etcétera, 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 sexa o Centro de Documentación Teatral, e aí incidiu noutro momento sobre o proceso de destrucción que neste momento as institucións están exercendo sobre o teatro, cando noutro tempo, con maior ou menor esforzo, foi un proceso de construción, mesmo desde as institucións. Nesta última etapa de bastantes anos para atrás estamos nun proceso de destrucción permanente e daba como anécdota, entre comillas, a desaparición do Centro de Documentación Teatral. Dentro dese recorrido de creación de institucións asoma o Centro Dramático Galego con, no seu momento, a implicación das compañías, o sea, do conxunto prácticamente da profesión, como un proxecto de impacto na sociedade en relación co teatro, como unha vía para dotar de orzamentos ao teatro, que un orzamento que non aparecía
nos presupostos da autonomía nin da preautonomía hasta a creación do Centro Dramático. E despois de partir da análise, chegaba ata o final preguntándose cal é, neste momento, cal pensamos que é a valoración que a sociedade galega ten dunha institución como o Centro Dramático Galego, se a considera unha institución importante, se ten querencia por ela ou que. O público, a ausencia de público foi un tema reincidente que foi aparecendo en case todas as parcelas que tocaba. Claro, eu como parte deste oficio constato esa certeza, pero síntome impotente para dar resposta porque todos os esforzos de xestión, de interlocución que se intentaron ao longo de 35 anos coa institución para abordar ese asunto capital, pois nunca tiveron e siguen sen ter resposta. Pero na ponencia de INMA era tamén unha constante a falta de masa ciudadana que puidéramos considerar público para o teatro galego. Bueno, síntome, avergóñame un pouco non ter sido quen de recoller máis, porque me quedo escoitando e me olvido de anotar na ponencia. Bueno, esa foi fundamentalmente a intervención de INMA. Pacotti abordou o tema os espazos escénicos, análise evolutiva, referíndose ao espacio con unha incidencia tanto na comunicación como na creación dos espectáculos. Fixo un recorrido polo proceso de recuperación dos teatros de titularidade pública que, cando empeza a andar a profesión teatral en Galicia, son todos, prácticamente todos os grandes teatros en todas as cidades, en moitas vilas, xestionados de maneira privada pola empresa Fraga. Cando o CDG inicia a súa andadura, ten que alquilar para cada función os espacios á empresa Fraga, sexa o Jofre de Ferrol, ou sexa o Rosalía da Coruña, ou sexa o Barbón de Vigo, ou sexa o principal, o Losada de Ourense, é dicir, o Centro Dramático, tiña que pagar os alquileres para cada representación. E os grupos ou compañías de teatro non tiñan acceso aos teatros en Galicia, porque o acceso tamén era pagando 200.000 pesetas daquel tempo para alquilar unha función no Teatro Colón ou no Teatro Rosalía. Entonces, o teatro galego non tiña acceso aos teatros. No relatorio de Paco fai referencia a ese proceso de recuperación, porque case todos eses espacios, ou todos, eran propiedade pública, pero arrendadas a xestión privada de Fraga por 30 ou 40 anos. Entón, no comezo da autonomía, vanse rescatando todos eses espacios. Isto o referencia Paco, e os concellos, que son, excepto o Colón da Coruña, que é da Diputación, os concellos que son os titulares da propiedade de eses espacios, e na Diputación, no caso do Colón, atópanse con uns teatros nos que en 40 anos non se pasou pintura, nin se amañou unha cañería, nin entonces
despois do proceso de recuperación, entrou nun proceso de rehabilitación. Fai referencia en ese apartado a creación de novos espazos en número importante e os referencia, os enumera de alguna maneira, os enumero porque el os enumerou, eu non anotei, pero sí que é importante facer referencia ao Teatro Principal de Santiago, o Teatro Principal de Ourense, o Teatro Losada de Ourense, o Rosalía e o Colón da Coruña, o Gran Teatro de Lugo, o Barbón e o Rosalía en Vigo, o Principal de Pontevedra, o Jofre, o Pastor Díaz de Viveiro, o Teatro da Beneficencia de Ortigueira, ou numerosos cines e pequenos teatros que concretaban e lle daban dimensión a unha realidade patrimonial xa necesitada de restauro. Sigue o seu relatorio sobre os espazos teatrais citando a construción de novos espacios que se foron construindo nos anos seguintes, como o Pazo da Cultura de Narón, o de Carballo, a Casa de Cultura do Barco de Valdeorras, o Teatro Municipal de Cedeira, os auditorios de Cangas, Cee, Ferrol, Lugo, Monforte, Oleiros, Pontareas, Ribadeo, Tui, Vilagarcía, Vilalba ou Vimianzo e outros moitos. Fai unha referencia a cuxa diversidade de formatos habría que sumar as diferenzas da dotación técnica e na xestión. A referencia da recuperación de todos eses espazos hasta ese momento prohibidos para o noso teatro e a creación destes novos espacios e outros moitos máis que están citando nos dan unha información de onde partimos, non? De cal era, porque el tamén cita noutros momentos en que condicións antes da existencia destes espacios se facía o noso teatro. Desde citar a rúa cando non era espacio adecuado a outros lugares absolutamente inadecuados e inhóspitos, o cual, bueno, mesmo habería que, penso eu, desenvolver con máis matiz para saber realmente en que condicións se estaba producindo o teatro e as consecuencias que eso ten de cara a esa conquista de públicos ou de cara a calidade das escenografías ou da iluminación, etc. etc. Fixo referencia á importancia dun congreso que no 86 houve en Santiago, que é o primeiro congreso de animadores socioculturais, incidindo en que estes denominados animadores socioculturais eran ou son os que hoxe son os programadores, os técnicos de cultura, pero que tamén o tempo que crecía a estrutura do teatro profesional en Galicia tamén se consolida ou se organiza ou se ordena unha estrutura de animadores que pouco despois crean a súa primeira asociación profesional de programadores, Land Rover, que é un núcleo de xestión que camiña á par que a creación das compañías, non? Bueno, e fai un repaso máis polo miúdo con bastantes matices sobre ese recorrido e remata con dúas consideracións. Unha, a do espacio teatral como lugar de encontro, o edificio teatral con tanto valor social como as escolas ou os hospitais, e a
idea de que os teatros deben ser espazos xestionados polas compañías, que son os que saben como darlle uso. Como Paco está por aquí, se tal pode reñirme ou dicir... Xavier Campos deu a terceira intervención cun relatorio que chamaba Un achegamento en 5 puntos á distribución escénica en Galiza 2005-2020. Fixo unha observación que xa aparecerá de alguma maneira no relatorio de INMA de que a programación teatral en Galicia é un mercado, entre comillas, de carácter público. Fixo unha referencia valorativa da Rede Galega de Salas que, aínda que non fora significativa en número de espectadores, sí que era fundamental para propiciar a diversidade de linguaxes e a convocatoria de públicos distintos para as artes escénicas. Fixo referencia á normativa, fixo referencia ás redes principais, a da Diputación da Coruña, a da Xunta, sobre a rede de teatros, fixo referencia a que non ten ningunha modificación na súa normativa desde o 2011 e que algunha norma que el considera principal que había, que era, por exemplo, de cara a que espectáculos podían ser contratados finalmente na rede, deberían ter un mínimo de 3 funcións na rede e que esa norma decidiu hai un montón de anos non aplicarse e el creía que era un error, creémolos moitos máis. A súa análise das redes, se refería á Rede Galega de Teatros, decía que realmente non era unha rede, que o único punto que configuraba como rede era o punto de que era un sistema de cofinanciación, unha financiación dividida entre o Concello e a Xunta, pero que non había outros elementos que cohesionaran esa rede, que non había ningún filtro para extraer unha lista de espectáculos posíveis de programar, non había ningún catálogo de espectáculos recomendados para a súa programación, que non había obxectivos compartidos, nin publicacións, nin análise de resultados. Dicir, que faltaba, desde o seu punto de vista, unha coordinación de obxectivos e de pautas de funcionamento para ir nalgúnha dirección. Fixo un repaso pola distribución nos últimos 20 anos, divididos en bloques, e referíase a unha proposta de reforma que el considera que unha proposta de reforma que aparece, creo que no 2007, nunha publicación da Xunta, que tiña como obxectivo unha reforma que era para reordenación do mercado, reducindo o volumen de número de espectáculos e incrementar o número de representacións por compañía. Presentou uns cadros desde
o 2005 ao 2020, con varios cortes, desde a crítica da crise do 2008 e anterior e posterior ao 2012, donde no tempo do bipartito que se aplicaran unhas pautas de reducción de compañías con acceso á distribución de redes, porque o objetivo, é dicir, igual que o de ter un mínimo de 3 contratos para poder participar na rede dese semestre, o objetivo era que a realidade que estaba pasando é que había 200 espectáculos con unha sola representación na rede, o cual entendíase que non servía para ninguén. Entonces, se exixía un mínimo de 3 contratos por semestre para participar na programación dese semestre. E esta outra reducción de número de compañías que se aplicou cumplía o mesmo objetivo, que cada espectáculo que participase nese semestre duplicase polo menos o número de funcións que tivera no semestre anterior. E daba uns datos, estaba un cuadro de resultados no que ao longo de 4 anos, con esa fórmula, o número de funcións realizada por cada compañía, en uns casos se cuadriplicaba, noutros casos se triplicaba e se reducía drásticamente o de unha función por 200 espectáculos. Cando acabou o bipartito, ese sistema eliminouse e volvemos a ser 290 compañías, 1.500 espectáculos e unha función, en moitísimos casos, por semestre. Incidiu fixo referencia ao momento en que se puxo en marcha o proxecto de compañías residentes, no que interviran 4 compañías, e que era un paso experimental, de alguna maneira, e que desapareceu despois daquela convocatoria e apareceu nas súas valoracións aí e finais como a meta necesaria para transformar a dinámica na que están, facer un proceso mixto de itinerancia e compañías residentes en toda Galicia. E reducción necesaria do número de compañías, facer unha rede, non unha ou 2 compañías residentes, sino unha rede de compañías residentes ao marxen da rede galega de teatros, e buscar vías de fortalecemento de base sociocultural e comunitaria das artes escénicas, que ten que ver coa conquista dos públicos e a vinculación da ciudadanía co teatro. Fixo referencia que a súa análise no último período do 2015-2020 o teatro galego, desde a institución, entrou nun período de desidia e de abandono que nos levan a donde estamos. Fixo referencia aos recortes brutais orzamentarios do 2009 ao do 2015 e a consecuencia en reducción brutal de representacións, de compañías e de públicos. Me ides perdonar, pero non teño máis notas. Vale, estupendo. Moi ben, o fixeches moi ben. Incluso te pasaste 5 minutos. Ben, continuamos con Diego Freire, que coordinou
a mesa sobre retos actuais. Nesa mesa eran arguintes Xavier Estévez, Marta Núñez e Laura Míguez. Eu vou ser máis breve que Xulio, porque a min interésame coñecer a vosa opinión. Está aquí Xavier, podes corrixirme se consideras que o mellor sintetizo demasiado. E vou empezar pola túa ponencia. Xavier Estévez falou sobre a crise da profesión teatral e os seus oficios, conflictos laborais e sociais. Un tema suave, como podedes ver. Dividiu a súa intervención en 4 puntos. En primeiro lugar, falou de crise e precariedade, uns adxetivos inherentes á nosa profesión, por desgraza. Deu datos de AISGE, do 2016, que son para o conxunto de España, pero sirve para facernos unha idea. O que presentou o informe que se acaba de presentar, pois, incide nesta idea, pero, bueno, en 2016, solamente un 46% dos actores e actrices do Estado español tiveron algún tipo de traballo. Só un 8,17% tiveron ingresos superiores a 12.000 euros ao ano. Un 32% dos actores e actrices que puderon traballar tiveron ingresos inferiores a 600 euros ao mes. É dicir, somos estatísticamente pobres. Falou despois dos convenios colectivos e as normas de aplicación. El, como negociador por parte da Asociación de Actores e Actrices de Galicia do primeiro convenio colectivo do Teatro Galego, quixo poñer en valor algo que hai que pôr en valor, un convenio que se comezou a negociar no ano 1999 e se asinou no ano 2009, un convenio no que se negociou cada coma, un convenio que hoxe, en 2020, precisa unha actualización de tarifas, en primeiro lugar, e de moitas outras cousas. Na parte de participación do público, Artur Trillo tirounos das orellas a Asociación de Actores e Actrices de Galicia e a Escena Galega porque considera que a mesa paritaria do convenio non está a funcionar axeitadamente. Iso é certo, dixo esta mañá, e o digo agora, o 14 de outubro está convocada a vindeira reunión da mesa paritaria do Convenio de Actores e Actrices de Galicia, que é algo moi necesario. Falou de que tanto a Escena Galega como a Asociación de Actores e Actrices de Galicia temos que unirnos, porque a nosa desunión sirve para que a administración, esa administración que, por desgracia, hoxe non estivo aquí, escoitando o que tiñamos que decir, unha lástima, está aproveitándose da nosa desunión. Falou sobre os organismos públicos e as súas funcións. O teatro é un servizo público. Parece evidente que os organismos públicos non están facendo o seu traballo. E falou da conflictividade social e laboral, nomeadamente do Centro Dramático Galego, que é un dos motivos de fricción, porque resulta moi difícil combinar elencos con función pública. É un encaixe totalmente imposible e non hai interese porque realmente se cambian estas cousas. Aí volvemos a precisar a unión de todos os sectores, actores indicados para presionar a GADIC para que isto cambie ou volva non á situación anterior, sino que mellore, porque evidentemente é totalmente imposible combinar unha puntuación obxectiva coa selección dun elenco. Xavier, consideras que me esquecín algo? Non? Logo falas, vale. Bueno, esquecín moitas cousas. Digo que estou sendo moi sintético. Marta Núñez falou sobre as programacións teatrais en Galicia. Na súa disertación falou sobre os espazos de exhibición e preguntouse se había vida máis alá da Rede Galega de Teatros e Auditorios. Pois parece ser que sí, porque dos 112 espazos que programan en Galicia, aproximadamente, só 42 pertencen á Rede Galega de Teatros e Auditorios.
Falou tamén sobre os programadores, a súa perspectiva é a dunha programadora dunha cidade grande que conta con un personal cualificado para programar, con personal técnico para programar, pero hai moitos programadores que chegaron aí de maneira accidental e non teñen nin os medios, nin a forza para facer todo o que teñen que facer, porque un programador cultural, por desgracia, en Galicia, ten que programar teatro, pero ten que organizar as festas, os desfiles dos entroidos, ten que vir o programador o sábado a abrir o teatro, a vender a entrada, a barrer. Isto é un tema que realmente merece reflexión. Falou tamén da filosofía dos espazos. Teñen os espazos galegos de programación filosofía? Debería telas. Poden ter filosofía se non teñen tempo para dedicarse ao importante. Poden preguntarse que programan, para quen programan, cales son os seus obxectivos. Poden ter obxectivos, cales son os criterios que seguir. Por outra parte, falou da outra parte do sistema, do mercado teatral, das compañías, do que ofrecemos os profesionais. No primeiro semestre deste ano, xulio, había 151 espectáculos de 113 compañías que se presentaron na Rede Galega de Teatros e Auditorios. Só 5 espectáculos no semestre anterior, que evidentemente cortouse por as razóns que todos sabemos, tiñan 4 ou máis funcións. Só 5 espectáculos ou máis. Isto é unha cuestión grave. E tamén falou sobre a importancia das feiras. O 35% da programación da Rede Galega de Teatros e Auditorios sale das feiras de teatro de Galicia. Falouse tamén dun tema ben interesante que son os públicos. O público infantil, un público moi cuidado por moitos programadores, pero que pasa cando eses nenos cumplen 10 anos, 11 anos, 12 anos? Perdémolos. E con sorte volven cando son pais ou nais cos seus fillos e fillas a ver un espectáculo. De quen é a culpa? Podese culpar alguén de iso? Hai espazos que están facendo traballos para intentar enganchar aos adolescentes, pero enganchar aos adolescentes é complicado. Chegamos á conclusión no debate que se estableceu entre o público asistente que o máis importante é a escola. É fundamental incluir na escola o teatro. A partir de aí podemos empezar a facer algo. Por desgraza, nesta nova lei educativa que está preparando o Goberno non están falando para nada outra vez deste tema. Unha cuestión que me parece realmente importante. Falouse tamén dos espazos, dos teatros. Que se fai nos teatros? Se programa un fin de semana? Que pasa con eses espazos o resto dos días? Poderíamos abrir os teatros para que ensayasen compañías profesionais, compañías amadoras, e darlle realmente vida a esos espazos. Pódese facer iso? Os concellos teñen persoal suficiente para permitirse abrir un teatro? É difícil. En moitos concellos son servicios externalizados, que teñen uns horarios que teñen que cumplir e de aí é moi difícil sacalos. Que os traballadores públicos traballen nun teatro tamén é complicado porque habría que explicarlle aos recursos humanos que hai que traballar os sábados e os domingos e os luns. É moi difícil conxugar teño moito calor. Conxugar o teatro, o arte, coa cultura, coa burocracia das administracións. Por último, Laura Míguez falou sobre o teatro inclusivo. Na súa ponencia introduce un termo moi interesante, que é a democracia cultural, que é o dereito do pobo a participar na creación cultural e non só a ocupar
a butaca nas propostas que ofrecemos. O teatro inclusivo busca achegar ferramentas de comunicación para que non ten mecanismos e forma parte dos oprimidos da sociedade. O teatro inclusivo busca visibilizar a diversidade da sociedade. O teatro inclusivo busca concienciar as persoas privilexiadas sobre esta desigualdade, dar voz a todas as cidadáns e temáticas, que a ficción sexa unha réplica do mundo real. O teatro inclusivo busca, por buscar, a deconstrucción de roles heteronormativos e hexemónicos. O teatro inclusivo, polo tanto, ten que ser un elemento transformador da sociedade, un vehículo para a práctica da democracia, da cidadanía e dos dereitos fundamentais. E na súa intervención falou sobre o seu caso persoal, sobre a Casa da Xuventude en Ourense, como un exemplo de espazos que existiron, e por desgraza non existen en moitos outros sitios, un espazo que serviu para crear redes, para desenvolver o teatro amador e para, a partir de aí, crear públicos. Conclusión. Vou ler literalmente unha frase que ela lle roubou a Berna Myers. A inclusión, o teatro inclusivo, convídanos a pensar nunha festa. A diversidade é que te conviden a unha festa. A inclusión é que non te queiras ir e te saquen a bailar. A equidade é que se acorden de poñer a túa canción preferida. E a pertenza é bailar como se ninguén te estivese mirando. A min isto parece unha fermosa forma de expresalo, de implicar a xente, o público, a sociedade, no teatro. Conclusións que sacamos de toda esta mesa. Onde está Agadic? Porque estaría fantástico que viñeran a escoitar. Como conxugar esta complicada situación que temos en Galicia no que os actores e actrices somos empresarios, somos membros dun sindicato e ao mesmo tempo somos membros da patronal. Temos que unirnos. É posible? Pensamos que sí e é necesario que así sexa. Isto levanos a autocrítica urxente. Pola miña parte, como representante da Asociación de Actores e Actrices de Galicia, o mellor temos que facelo mellor. É complicado, porque, como ben dixo antes Fran, o urxente non deixa tempo o importante. Para todo isto, o que buscamos, o que soñamos, foi o que acaba de soñar Fran, que me pareceu unha intervención maravillosa, un cambio de paradigma. Ese cambio de paradigma non pode existir sen a educación e non pode existir sen a inclusión de todas e todos os actores que vivimos nesta sociedade. Por min xa está, non sei se despois queredes falar do tema ou ampliar algo máis. Moitísimas grazas. Moi ben, Diego. Moitas grazas. Ben, e por último, a mesa de traballo número 3 sobre modelos externos que coordinou Manuel Xestoso e na que participaron Rui Madeira e Jordi Graels polo internet e Guillermo Eras totalmente presencial. E aproveito que eu estive nesta mesa para ir ao servicio. Cando queiras. Non te vamos a esperar. Eu vou disculparme, pero por todo o contrario que Xulio. Eu teño unha gran capacidade de síntese porque traballo de periodista, entón vou falar moi pouquiño. A mesa falaba de modelos, entón a idea básica que sacamos é que non hai modelos. Se queredes desenvolvo un pouco máis, pero a conclusión foi esa. Falar de modelos, podes envolver un pouquiño, falar de modelos, efectivamente, non ten sentido, ou diso se falou por parte dos tres participantes, ademais, porque modelo é algo que se pode imitar. Sin embargo, nos países, ou nos territorios, nos sistemas nos que hai un modelo que funciona é como froito do diálogo entre unha sociedade, unha historia e a súa relación co teatro ao longo dos anos. Despois falaremos diso, ilustrouse aí con varios exemplos como o de Alemanha, que ten unha tradición
digamos, moi descentralizada e por eso ten hoxe o sistema que ten, ou como a tímida descentralización que se deu no Estado francés, polo menos no campo da cultura, a partir dos anos 50, con xente detrás como Jean Vilar ou incluso como Roland Barthes e tal, permitiu crear un sistema que a eles lles funciona, pero que aquí tratou de importarse, aquí Rui Madeira tamén falaba diso en Portugal, tratou de importarse ese modelo francés, pero, sen embargo, o único que se importou foi a idea de centro dramático, mentres que ali o que hai pois é un sistema que inclúe os teatros nacionais, os centros dramáticos, os centros regionais, que operan en diferentes niveis da sociedade e do territorio, e que non se poden importar a un territorio que ten outras características e que ten, pois eso, outra historia. Falamos ao principio da mesa que era curioso porque os tres poñentes formaron parte da creación dun sistema teatral, Cataluña, en España e en Portugal, que prácticamente partía de cero, que viña sociedades que viñan dunha dictadura en as que o teatro se formara, o teatro profesional formouse a partir de compañías, de grupos que estaban moi marcados políticamente na oposición á dictadura e que, curiosamente, ese non deu resultado político, polo menos en canto ao teatro, non deu resultados políticos que fosen satisfactorios para ningún deles, nin en Portugal, nin en Cataluña, nin en prácticamente ningún lado do territorio español do Estado. Existe un grau de satisfacción mínimo con eso que estamos chamando modelos ou que mellor sería chamar sistema. Rui Madeira fixo unha introducción a posteriori do que está publicado realmente no libro de comunicacións, que foi moi interesante, sobre todo porque fixo moito fincapé nesa relación que ten que haber entre un sistema teatral e a sociedade que o acolle. Entón, ele falaba que en Portugal fallaban tres piares básicos para que o público se encontrase co teatro, que eran o ensino, a crítica e os medios de comunicación. Digamos que, de alguma maneira, querese dicir que por moito sistema que teñas, se a sociedade non acompaña, ese sistema non vai ser operativo, non nos vai valer para crear un teatro que realmente chegue onde ten que chegar, que é a sociedade. Guillermo Heras tivo probablemente o traballo máis duro porque lle dixeron que falase dos modelos iberoamericanos, nada máis e nada menos. Falou dos millóns de habitantes que ten aquilo, do número de países, e efectivamente, é imposible falar de modelos iberoamericanos, sobre todo porque ademais son países nos que moi poucos hai sistemas centralizados ou sistemas financiados polo goberno. Un sistema, un modelo, tal e como entendemos aquí, parece ser que só existe en México, en Argentina, en Colombia e quizáis un pouco en Chile. Como está aquí pode corrixirme se me equivoco. Pero, en todo caso, é rechamante que dixese que un 80% do teatro máis interesante que se está facendo en Latinoamérica procede de compañías independentes que apenas reciben ningunha axuda. Puña exemplos concretos de xente que coñecemos aquí, compañías en Argentina que están traballando de Veronese, por exemplo, ou de Tolcachir, que o máximo que poden recibir para unha produción son, creo que eran 6.000 euros. É dicir, que tampouco estamos tan mal. Pero, claro, estamos falando dunha realidade completamente diferente a nosa e probablemente, dicía el, o que hai que imitar é a paixón coa que fan teatro, pero non as condicións nas que o fan. Falouse de outras cousas, falouse da internacionalización, falouse desas coproduccións nas que interveñen 20 ou 30 institucións, pero que en realidade non son coproducións, que en realidade son institucións que compran un bolo, que o pagan por adiantado para que se monte o espectáculo e a cambio dun
dunha función. E falouse de que a cooperación internacional debería ser outra cousa, debería incidir máis en aspectos creativos, debería replantearse as residencias e deberían replantearse os festivais como lugares de encontro ou de cooperación entre creadoras. Nese sentido, hai que dicir que casi todos falaron da oportunidade que temos grazas á lingua de traballar con case os 5 continentes, pero basicamente con Brasil, que en canto sí que ten de medio o chalado oeste, que está agora a rendas, é unha potencia emerxente que realmente se está poñendo á cabeza ou estaba poñéndose, polo menos, á cabeza de todo o mundo iberoamericano, que é un universo. A partir de aí, pouco máis. Jordi Grael fixo, sí, un pequeno percorrido por algúns sistemas, xa falei un pouco do que falaba do francés, desa descentralización, do alemán. El falaba de que o que máis lle gustaba, pero que ao mesmo tempo era, digamos, probablemente o que menos oportunidades tería de afianzarse aquí, que era o inglés, no que a administración participa moi pouco das institucións que fan teatro. Creo que falaba National Theatre de Londres, creo que era un 17% no que participaba da institución, pero claro, vendo unha sociedade con institucións moi asentadas, algunhas de séculos, que están facendo teatro dende hai moito tempo, que teñen moito apego polo patrimonio e que están moi empeñadas en mantelo. E aquí, pois, bueno, é difícil encontrar institucións desas características ou institucións que simplemente queiran apostar polo teatro como unha forma de compromiso coa sociedade, non? É máis fácil que paguen as camisetas dun equipo de fútbol ou que organicen un rally ou algo así. Falouse moi brevemente de outros sistemas, pero, bueno, creo que, basicamente, a ensinanza que sacamos é que deberíamos fixarnos no que temos aquí para lograr crear un sistema que estea feito a medida dun país que tampouco é tan inmanexable, somos dunhas dimensións bastante controlables, e despois pois hai ideas que sí, que se poden recoller. Pareceu gracioso unha medida do goberno colombiano que ten un imposto sobre grandes espectáculos. Creo que é un imposto moi reducido, pero, claro, que se aplica a artistas como Shakira. E entón, o que se recauda de ese imposto dos espectáculos destes artistas está dirixido a financiar salas independentes. Non sei a quen lle podemos dar o sablazo nós, pero non se me ocurre así ningunha figura como a de Shakira onde podamos recaudar tanto. Pero, bueno, en todo caso, sí que son vías de intervención ou de equilibrio entre distintos espectáculos, distintos tipos de espectáculos que, bueno, que sí que se poderían aplicar nunha medida ou noutra. E, bueno, pouco máis, xa vos dixen que era moi sintético, e a partir de aí o que sí, xa digo, se insistiu moito nesa oportunidade que temos de proxectarnos a través da lingua e de que o encontro coa sociedade e de que o estudo do territorio e das condicións nas que existimos é a única forma de crear un modelo que funcione aquí. Moi ben, pois moitas gracias. Ben, pois despois destas horas de poñer sobre a mesa as cuestións que se foron poñendo ao longo das mesas de traballo, dos informes, da conferencia, é o momento de que quen queira falar dentro deste tema, para non salirnos del, pero quen queira falar sobre isto, que o faga para que non queden todas as posibilidades sin explotar. De modo que, se alguén quere falar sobre o que sexa de o que se falou durante todo o día, este é o momento. Xavier Estévez. Hola. Antes de nada, Diego, moitas grazas.
non quero enmendarte a plana, ni moito menos. O resumo que fixeches Por eso foi falei contigo, espléndido. para que me mendes a plana, que me gusta que me No, mendes a para plana. nada, para nada. O resumo foi espléndido, pero sí, gustaríame aproveitar que estamos no plenario para reseñar algunhas das cousas que se falaron, sobre todo no debate posterior, e que me pareceron máis interesantes que a miña propia argumentación. A raíz dese debate, Artur Trillo, como ti dixeches, sinalou, falando do convenio, falou de que non se cumplía o convenio. Eu, previamente a facer a argumentación, tive entrevistas coas partes implicadas, é dicir, a GADIC, a Asociación de Compañías e a Asociación de Actores, e os tres me enganaron, porque todos me decían que sí que se cumplía o convenio. Artur dime que non. Artur é un home que coñecemos todos desde hai moitos anos e non me vai enganar. Entón, é posible, seguro, que hai compañías que non están cumprindo o convenio. Non vale de nada unha norma se non conseguimos que sexa de aplicación, que sexa posible aplicala e que nos garanticemos que se aplica. Hai anos, cando eu estaba na directiva da Asociación de Actores, propuxera un sistema que empezara a negociar eu en primeira persoa coa Asociación de Compañías, que non me consta que agora se estea facendo. Daí tamén viña a miña insistencia na unión dos profesionais. Cando falaba, digo, da unión da Asociación de Compañías e da Asociación de Actores, non se refire a unha unión das institucións, senón a unha unión en propósitos. Exactamente, unha unión filosófica. En ese momento eu estive traballando nun proxecto que me parecía moi interesante, que era a creación dun marchamo de teatro profesional galego. Ese marchamo de teatro profesional galego tería que estar visado pola GADIC, a Asociación de Compañías e a Asociación de Actores, así como a Mesa Paritaria. Eso faría que só poidesen estar nas redes profesionais aquelas compañías que cumpran as normas. Desa maneira, tamén os distribuidores, cando contratan un espectáculo, saben se ese espectáculo está cumprindo ou non. Entón, saben se están contratando un espectáculo profesional ou un espectáculo amador, que non teñen nada de malo, pero teñen outro circuito e teñen outros orzamentos. Iso me parece interesante sinalalo aquí, porque creo que é unha vía a explorar, que se deixou medio aberta e non se debe esquecer. É fundamental, insisto, que sexamos quen de unir as necesidades da Asociación de Compañías e a Asociación de Actores, porque efectivamente temos un frente común polo que loitar e creo que esa é unha relación que agora mesmo non é sana, non sei por qué, pero non me parece aceptable. Por iso insto a esas asociacións a que se autorrevisen. E, cando se fala da mesa paritaria, falei da mesa paritaria, da necesidade de reactivala para o cumprimento e o visado do convenio, está ben que haxa unha reunión que anunciaches ti, pero, bueno, cando eu falo dicho non falo dunha reunión, falo de que se estableza unha periodicidade e unha funcionalidade marcada e consensuada. Bueno, nada máis. En principio era o que quería remarcar. Quería disculparme por unha cousa. Ese tema que comentou Xavier, que dixo Artur sobre que non se estaban cumplindo os convenios, eu tiña apuntado aquí, non sei por que non o dixen, pois pasaría, porque falou de cousas graves. Falou de que hai compañías que están facendo contratos mercantís a actores. Eso é ilegal desde moitísimos. Desde aquí, pois quería facer un chamamento a que a Asociación de Actores e Actrices estamos para axudar. Necesitamos que se denuncie. Inspección de Traballo funciona. Nos fixemos un traballo con unha serie de televisión e funciona. Sabemos que é moi complicado polo que estamos falando, porque somos sindicatos, somos empresarios, o mellor non hai que chegar a denunciar, pero nós non podemos facer máis. Crede que a nosa vontade é moi grande, e levamos neste tempo traballando moitísimo. O mellor non se ve canto estamos traballando, pero creo que nunca tantas reunións tivemos como nestes últimos 5 meses. Estamos aquí para axudar, pero podedes falar con nós. E preferimos que faledes con nós que faledes nos vales sobre nós. Isto me parece importante.
repito, non sei se que preferimos que faledes con nos, actores e actrices, que nos bares sobre nós. Porque, ao final, todo son cousas que se dicen, que se comentan e envenenan moito o diálogo e non é sano. Alguén? Ninguén quere dicir nada? Bueno, pues entonces vou dicir eu algo. Algo respecto a un concepto que manexou Fran Núñez para explicar o que el quería que fora o centro dramático, que foi imaginarse un centro dramático no 2030. Eu, lóxicamente, é difícil imaginar un centro dramático no 2030 se non imagino un sistema teatral toda a súa complexidade no 2030, no que estén as compañías, estén a situación laboral dos actores e das actrices, etcétera, etcétera. Entonces, pero a mellor ese esforzo sería bo que entre todos nos imagináramos como queremos que sexa o teatro galego, o sistema teatral galego, os festivais, que función deben cumplir as compañías, o centro dramático, de existir daquela, etcétera, etcétera, dentro de 10 anos, no 2030. Pero este é un exercicio de imaginación complexo, pero posible, claro, precisa para que teña certa eficacia de consenso. Pero podemos conseguir ese consenso porque temos en este momento xa estruturas representativas como a Asociación de Actores, a Asociación de Compañías, a Escola de Arte Dramático, o seu sistema, en fin, temos estruturas que, desde as que se podía armar unha ilusión. Pero non só para que se chegue á ilusión, non só hai que armar unha ilusión, que iso está ben, ter un objetivo, sino que hai que diseñar un camiño cara a construir esa ilusión. E iso xa é máis complicado, porque os camiños implican pasos e os pasos implican realidades. E a realidade, como todos sabedes, é moi tozuda e te leva a donde non queres estar. E máis, a miña xeneración estamos empezando a comprobar unha realidade que nos levou a donde non queríamos estar, por exemplo. Entonces, non só hai que imaginar, non só hai que diseñar o camiño e os pasos que hai que dar, senón os mecanismos de control para ir comprobando metódicamente que os pasos van cara a donde deben ir e non cara a outro lugar. Eu, que estou facendo esta proposta dunha forma así desinteresada, claro, entendo que é complicadísimo armar algo deste tipo, pero a verdad, e que hai que tomarlo en serio, con calma, consensuando todos os intereses, todas as forzas, todas as cuestións, pero dificilmente vamos a chegar a algún sitio se non facemos este esforzo. E como todos os esforzos, aínda que contados na súa totalidade parecen moi grandes, como se empeza por un pouco, pois xa é máis fácil facelo. Entonces, é unha proposta que vou a lanzar ás asociacións, aquí hai representantes de todas as asociacións, a escola, a todo o mundo, ás compañías, ás persoas, que primeiro, fagamos o primeiro esforzo que imaginarnos o teatro galego do 2030. E despois, unha vez consensuado, sei que leva o seu tempo, os seus debates, os seus análises, é un objetivo, pero temos moita vida por diante. O sea, que temos anos e seguramente algúns incluso meses de estar na casa sin poder salir. O sea, que podemos pensar moito en eso e poñéndonos de acordo, unha vez diseñado eso, e en ese diseño que un pouco Fran, con a alegría que a súa xuventude lle dá, facía do centro dramático, o fagamos todos sin tanta alegría de todo o sistema e pensemos que como queremos que sexan as compañías de teatro no 2030. Queremos que sexan como son agora, que fagan... Como queremos que sexan?
Seguramente pode haber un certo debate, pero seguramente tamén nos poñeremos de acordo en bastantes cousas. E, unha vez feito eso, empezar a construílo. E así teremos un obxectivo e poderemos saber se vamos dando os pasos adecuados ou non. Bueno, quería dicir iso. Pero era para que falarades despois. Primeiro, facendo como fixo Fran, pero cada un co seu... Claro, hai que poñerse en común, obviamente, hai que poñer en común. Pero sí hai conceptos. Por exemplo, o teatro ao servicio da sociedade é un concepto que temos todos, pero que podemos establecer tamén, se queremos, os mecanismos para ver se eso se cumple. Por exemplo, Fran, por meterme con Fran, Fran me di, o centro dramático, imagino un centro dramático que está ao servicio da sociedade. Entón, o primeiro que lle podo dicir é, e o que vas facer o ano que ven está ao servicio da sociedade? Ou non? Porque entón non me engañes. Non me quere engañar, si o pensa. Pero quer dicir que hai mecanismos para contrastar as cuestións que vamos... Dice, no, bueno, que claro, é que este ano non me dan cartos. Ah, bueno, pero entonces non está ao servicio da sociedade porque non te dan cartos, pero entonces non está. Entonces non estamos dando pasos no camiño que queremos dalos. É un exemplo, non é que se pense isto, que si o penso, pero bueno, iso é outra cousa. Non ten moita importancia. Claro, é que falando así de un diseño de futuro, penso que é fácil que nos poñamos de acordo. Outra cousa é como se consigue eso. Iso é máis complicado, porque hai que facelo, é verdad, todos a una. Pero algunha vez o teatro galego estableceu un futuro e se puxo a traballar por él. E casi o consigue. E, seguramente, por confianza, pensando que xa o tiña conseguido, deixou que o foran desmontando. Porque o que pasou desde os 80, principios dos 80 hasta casi o 2000, nos 90 e pico, casi hasta o 2000, foronse construindo o que o sector daquel momento imaginou. Lóxicamente, con debates, con disidentes, con críticos, como é normal, pero foi o que o sector teatral quería conseguir. E cando considerou que xa casi o tiña conseguido, deixou, porque claro, non lle quedou outro remedio, seguramente, non sei, pero a palabra exacta é esa, deixou que se fora desmontando durante todo o 2000 en adiante. E estamos no 2020, que lle falta por desmontar 4 cousas. Este é así. Entonces, si pasamos por diseñar algo, por ver quizá non con unha precisión exacta, porque sempre hai matices de un e de outro, pero sí tiñamos unha concepción de que queríamos que fora o teatro galego e nos pusimos a traballar para conseguilo. E traballamos codo con codo, dándonos algunhas veces codazos, non o nego, pero codo con codo. E conseguimos bastantes, ou algunhas cousas, non todas, e logo deixamos que se fora desmontando sistemáticamente. E eu digo, vou dicirlo aquí, xa non falo máis, eu digo unha cousa que a mellor nos debería facer pensar a todos en general, e é que cando se desmontan as estruturas, vamos a ver, non é fácil, solamente é fácil desmontar estruturas se se teñen cómplices. A administración non lle é fácil desmontar estruturas. Ahora, se ten cómplices, sí. Cómplices, sabendo que son ou sin sabelo, non quero acusar a ninguén de nada. E eu digo que no proceso do teatro galego, e no desmontaxe do teatro galego, ese que falamos logo pasan os anos, 10 anos, e joder, e todos decimos, se está desmontando todo. Sí, e hubo cómplices. Hubo cómplices, porque senón a administración non podería facelo. Algúns cómplices por non poñernos en contra, seguramente, non digo que non, pero necesita cómplices, e non hai que darlle cómplices, lóxicamente.
nada máis. Ni nada menos. Bueno. Ninguén quere decir nada. Dous... Eu vou dicir algo anecdótico, Sí, sí. porque non é o tema deste congreso. Estou triste de que a estas alturas, para referirse a unha compañía profesional en Galicia, se lle chame a patronal. Me deprime profundamente porque non entender que somos nin de onde vimos. Punto, xa está, nada máis. Non tiña nada que ver con isto. La patronal. Seguramente sen mala intención, pero é un desenfoque da realidade porque as palabras teñen significado. E teñen significado político, simbólico, ideolóxico, e la patronal que me cae encima el mundo, nada máis. Eu só quería felicitar a todos os organizadores, nomeadamente a Xunta Directiva da Academia, por todo o esforzo realizado e porque creo que efectivamente que isto pode mover un pouco as conciencias e os corpos, que ven moi ben. Pero hai unha comisión organizadora e dentro que está aí nomeada, pero dentro da comisión organizadora, que non é toda a xunta directiva, está casi toda a xunta directiva, pero non toda, está a xunta directiva reforzada, e están Carlos Vizcaínos, está Miguel Pernas, está xente que non, Antonio Simón, xente que non é da xunta directiva, que nos lle chamamos así de bromas ao núcleo duro da comisión organizadora, que son realmente os que, desde o principio, porque xa fallanos, empezamos os debates xuntándonos con todas as asociacións para ver que temas había que tocar, cales propoñían as asociacións, como a Asociación de Actores, a Asociación de Compañías, o Teatro Aficionados, de Monicreques, todos, que temas propoñían para tal, os festivais, que estivo sempre Pascual, Roberto Pascual en as xuntanzas, para ver entre todos por onde podíamos, é dicir, que si isto está salindo ben, é porque foi un traballo onde todos imaginamos unha idea e puxémonos xuntos a traballar por ela. E durante moito tempo, sin descanso, porque desde a primeira idea de propoñer, a Academia va a propoñer as asociacións, ao sector, facer un congreso hasta que se está celebrando, pasaron anos. E durante todos os anos, sin descanso, estivémonos xuntando, con tempos, lóxicamente tal, xuntándonos, elaborando, buscando solucións e facendo constantes cambios de xente que iba a vir e logo non podía, bueno, esas cousas, non? É dicir, que hubo un núcleo importante de xente que traballamos na organización deste congreso e un grupo moito máis amplio que deu a ideoloxía do congreso, é dicir, as cousas que se están debatindo nel. Sí, unha pregunta. En base a esa proposta que fixeches, que me parece case o único camiño, a verdade, está previsto que deste congreso saia algún documento ou algunha proposta negro sobre branco a das administracións, algunha exixencia que puidáramos asinar todos as compañías, os actores, os programadores, que fose o primeiro paso, ao mellor, para imaginar ese futuro. Non estaba previsto, pero pódese facerse. É que ao mellor tiñamos que empezar por aí. Non estaba previsto porque pensamos que o Congreso era un sitio aberto e que non deberíamos levar excesivas cousas previstas, en o sentido de que se fixera o que o sector quixera facer. Pero, obviamente, se se decide facer, se pódese facer. Aínda que por razóns personais non vou poder continuar estes días no Congreso, pero lanzo vos a proposta no que poida facer desde fora, axudarei no que me pidades, pero eu lanzo vos a proposta de que cheguemos a iso.
sin ninguna dúbida. Ten que esperar o remate. Claro, pero sin ninguna dúbida, unha idea que se acolle, que si todos estamos de acordo de rematar o Congreso con un documento de mínimos, de máximos, de medianos, o que se queira, perfecto. É importante, sobre todo, que sexa un documento de consenso. Claro. Que todas as partes implicadas aquí, polo menos todas as que nos sentimos afectados polo traballo ben feito ou mal feito das administracións, lles digamos, mira, isto é o que pasa, isto é outro, é o que queremos que pase. E que intentemos buscar o maior consenso. E como decía tamén, perdón por citarme, pero é que o decía no meu argumentario, temos que ter en conta tamén que non pode ser un documento no que todos esteamos supercómodos, porque iso non sería un documento ecuánime. Temos que conseguir chegar a puntos que claramente sexan indiscutibles para todos nós. Nada máis. Guillermo quere falar. Perdón. Pero pensando nos soños, e escribí sobre eso, non sei se liches un artículo que escribí na página web da RQT, de tecer e destecer. A mí chamou unha atención que, digamos, cando se chegou a algo consensuado, onde estaba a Asociación de Actores, Escena Galega, os títeres, a Fegatea, etc., é dicir, que é a lei de teatro. Más que pensar, cando se falaba ahora un pouco de soños e de ir cara ao ano 30, a mí me chamou a atención de que, digamos, o que escribía era que, digamos, a referencia de que fixeches ti tamén hoxe, agora en este momento unha cita deso dos anos 80, non? Cando a mesa de profesionales, etc., etc., non? Eu non son un profesional do teatro, pero levo moitísimos anos, pois, digamos, observando o teatro e participando dentro do que é fundamentalmente o teatro amador e, aparte de ser o director hasta hai 30 anos da RQT, non? Entonces, a min me levei unha profundísima alegría cando vin toda a xente que estaba, digamos, empeñada, que chegou a elaborar unha lei do teatro. Entonces, ao mellor non se trata, porque evidentemente non temos os políticos, non sei, esta frase sempre é peligrosa, ¿no? Pero hasta certo punto sí que é certa, temos os políticos que merecemos. Entonces, vamos a olvidarnos, a ver se é posible, digamos, de que esa lei do teatro, pero claro, na lei do teatro se soña. Por que non soñar co que se acordou aí, que podía ser un documento base en ese sentido, suxiro, cando se concibe o Centro Dramático Galego, se fala de público, se fala de ensino teatral, se fala do Centro de Documentación, etc., etc., pero é un soño que queríamos, ou que se quería, do teatro amador, que se quería que a administración levara para adiante. Pero, bueno, é dicir, mentras a administración non as leve, porque non a vai levar, pero son cousas positivísimas que as que chegache desa acordo cantidades de xente representativas do teatro galego. Entonces, me parece un lapsus que non se faga referencia a ese documento a hora de plantexar un congreso, en ese sentido. E despois, e iso sí que xa me colle, digamos, máis, porque non estou metido en ese traballo, o sea, non estou metido en ese traballo, non, é dicir, me dedicaba a enseñanza, non? Pero, claro que molesto, Xulio, que te chamen patronal, pero escoitei antes que, espérate, é dicir, escoitei antes... Pero é unha anécdota, non quero que se entre aí... No, pero espérate, pero que tamén me chama a atención escoitar en este momento, despois de 30 e tantos anos, que a ver se vos poñedes de acordo a Asociación de Actores con Escena Galega. Manda cojones, non? Entonces, eu escoitei aquí que decías que se chegou a un acordo, a un convenio, a
eu oí falar dese convenio, a xente de ningures, etcétera, etcétera, críticas de que se cumplía, que de non se cumplía, etcétera. Pero, bueno, vamos a ver, se hai un convenio, hai xente que oferta o seu traballo a unha empresa. Xa sabemos como son as empresas de teatro galego. Pero que alguén te chame ou chame patronal, entón, bueno, poñervos de acordo. O sea, ou non se firma un convenio, ou hai, digamos, un acordo de traballo e ahora que supoño, o sea, en este momento hai que chegar, evidentemente, entre vós a un acordo, é dicir, na situación de crisis que hai, e, bueno, é dicir, o que poda aportar a administración, que o aporte, evidentemente, non? Pero eu creo que é necesario, digamos, non esquecer as cousas, valorar os aspectos positivos aos que se chegaron, e eu creo que ese sería o camiño de que dentro de 10 anos pois as cousas estuveran un pouco mellor. Bueno, desde una mirada que he tenido de toda la vida, de considerarme partícipe de una gran familia que no tiene una sola lengua, que no tiene una sola manera de entender la realidad, creo que más allá de la situación histórica en la que nos ha hecho entrar esta pandemia, creo que estamos en un momento que debemos utilizar la gravedad de la situación para un concepto que debería ser siempre sin necesidad de pandemia, que es repensar, reformar, llamémoslo como sea. Evidentemente, estamos aquí gente que somos como los abuelos Cebolleta. Hemos pasado por todo, por el teatro de la dictadura, por el teatro independiente, la posdictadura, momentos en que yo estaba en un grupo como Tábano y venía a Galicia y actuaba 30 funciones, 35 funciones, año 76, y bueno, pues eso es un recuerdo que tienes y todo esto. Me estoy extendiendo para una cosa que me parece nodal en este momento. Desde fuera os digo que estáis en un momento histórico. En el sentido, no lo digo retóricamente, no lo digo, porque lo que estáis haciendo ahora no se está haciendo en ninguna parte ni del Estado español ni de Europa casi, que es todo el tema de replantear, pensar en el futuro. Que el Congreso estuviera pensado antes de la pandemia no implica que toda una serie de cuestiones que van a salir aquí, que ya en un primer día hemos visto que son muchas de ellas muy interesantes, debe serviros para una cuestión que es fundamental. Por ejemplo, la diferencia entre el teatro gallego y el teatro latinoamericano es que en el teatro latinoamericano apenas hay estructuras de asociaciones, va todo a pulmón, y aquí hay asociación de autores, de actores, de directores, de técnicos incluso. Ahora en España hay de distribuidores, de ferias. Tenemos un montón de, llamémosle, de institución privada que de pronto a veces atomiza las cosas cuando sí es un momento de unión en las cuestiones básicas. Como dice Eduardo, nos pelearemos porque sin pelea, sin discusión, es un aburrimiento. Pero lo que hoy supone estar aquí reunidos y estar debatiendo de una cosa que le importa un carajo a todos los partidos políticos de este país, a todos los partidos políticos, y eso es muy grave, significa que habrá otra vez un momento, como tú dices, Eduardo, que a lo mejor se pueda revertir determinadas situaciones, pero va a ser por confrontación, va a ser por lucha, va a ser porque nos pongamos de acuerdo en planes, en
travesías, llamémosle poéticamente como se quiera. Y lo que os planteo claramente es que me gustaría que este Congreso tuviera una difusión muy grande a nivel mediático, por los medios que tengamos, para demostrar en este momento en el Estado español, en Portugal con los compañeros, en América Latina, en donde sea, que es posible revertir situaciones cuando tenemos una especie, llamémosle, de unidad. Por lo tanto, yo personalmente, con vosotros, en los medios que publico, que estoy, me comprometo a hacer de este Congreso, y sí sería bueno que salieran, yo me uno a Xavier, quiero decir, unas, llamémosle conclusiones, reflexiones, llamémosle como sea, porque son muy importantes hoy mediáticamente. El enemigo es muy grande, nosotros somos hormigas, pero a veces las hormigas pueden socavar también determinadas estructuras. Por lo tanto, ojalá que de estas reuniones lo que salgamos es con una ilusión de que la realidad se puede revertir. A xente está... Escoito como está... Carlos, que? A ver... Te veo con ganas. Que a veces non é tan padecedora de certas circunstancias, non? Pero sí que me considero a veces provocadora ou non de posibles cambios, non? Entón, bueno, primeiro que todo o día, verdade, que en ningún momento quedei desconectado porque non houbera nada que non me interesara, ao contrario. Quédame moitas dúbidas que formularía, sin dúbida, non? E aos poñentes e tal. Quizás algunha que é unha cuestión que, como programador, e mellor os compañeros que por aquí están tamén de programadoras, a veces o temos falado, de que, bueno, estamos falando de sector e todo iso, e eu fagome a veces a pregunta se non hai un teito cuantitativo do sistema en Galicia, que decir, falábamos de escola e que se incorporen nova xente, novas compañías, pero cando nos programamos non podemos programar máis. Entón, o mellor medrar é reducir, quero dicir, ser moitos e ser máis precarios. É un modelo, non sei. É unha das cuestións que a veces é que me gustaría reflexionar a veces nese contexto. Por outra parte, tamén como membro da Asociación de Xestores Culturais, no que hoxe mesmo lanzamos un manifesto en colaboración con algunhas das asociacións, con Escena Galega, cos técnicos e tal, lanzado basicamente a administración para decirlles que, por favor, teñamos o mesmo trato que teñen outros sectores económicos, porque ao final tamén somos sector económico, non? Sin dúbida, non? Pero, bueno, dito isto, a veces tamén corroboro que hai distensións e conflictos dentro que non acabo de entender por que se producen cando somos, o mellor, tan poucos, non? E que a veces o que digo... o mal chamada patronal, traballadora, e a veces é exhibidora, e a veces o é todo, non? Unha figura, a veces, un director, a veces é o productor, e é o actor, e descarga o camión, non? O sea, é todo tan, a veces, as figuras, as definicións quedan todas tan difusas, que me parece a veces increíble que xa pode haber conflictos ou, cando menos, faltas de entendemento, non? Bueno, creo que eso era importante intentar solucionalo e o mellor isto da pandemia axúdanos moito a unirnos, non, ante a adversidade e a vez aproveitar o repensar, que é unha das filosofías tamén deste Congreso, non, repensar
como estamos a facer. Non? Xa digo, eu tería moitos camiños polos que preguntar, polo que es dicir, algúns deles seguros que mañá e pasado se irán dicindo, non? Pero, bueno, sí que me quedo un pouco ca gran satisfacción de que de ver un pouco, como decía ali, que estamos, sí, hoxe un día histórico, eu creo que hoxe é un día histórico da cultura e do teatro nomeadamente, porque se están dando situacións, se están establecendo aquí unhas certas sinerxias, se están emanando unhas enerxías que eu creo que sí que van ter un resultado positivo. Non? E nada máis. Bueno, pois... Inma, non te veía. A presidenta. Perdoa. Bueno, falando un pouco, este non foi nunca un congreso sen obxectivos, que o teñamos claro, por iso pon co 2030 no horizonte. E desde o primeiro momento foi vontade da asociación que fora consensuado todo o traballo. A min hoxe interesoume moito o traballo que presentou o Observatorio da Cultura Galega, porque eu creo que é a primeira vez que contamos cunha ferramenta tan contundente, que a través dos datos tamén podemos sacar conclusións. Esas conclusións serán as que teremos que poñer en común, pero, por exemplo, a min chámame poderosamente a atención en canto á satisfacción do público, que a satisfacción xeral sexa dun 9,1 sobre 10. Isto para min foi unha grande sorpresa. Tamén unha grande sorpresa que só o 12% da xente que programa teña formación sobre o tema que lle toca. Quero dicir, este traballo do Observatorio da Cultura Galega, que tiveron a xenerosidade de ofrecernos, é unha ferramenta moito máis interesante do que eu pensaba que sería nun comezo. Entón, entre isto, os datos, digamos, brutos dunha situación, máis os puntos de vista que sensibilidades diferentes que serán consensuadas, lévanos a poñernos en camiño do 2030. E este é un momento histórico, non só, quero dicir, a ver, por exemplo, Antón Lama Pereira falaba de retomar. Eu creo que a situación que hoxe se nos presenta pode ser unha situación de revisar, pero non de retomar, porque todo mudou, todo. Entón, revisar, exacto, é o que acabo de dicir. Ti falabas de retomar. Claro, as palabras importan, sabes? Entón... É dicir, sí, as palabras claro que teñen significado, ¿no? Pero o que quero dicir é o sentido que lle quixen dar a esa palabra, a esa referencia, é o que ti estás dicindo, ¿no? É dicir, hai unha serie de aspectos positivos aos que se chegaron a acordos moitísima xente e eu creo que ese é o camiño para empezar. Non elaboralo como lei de teatro. Ou sí, o que pasa é iso tamén será tema para consensuar e chegar a acordos. Pero eu creo que se chegaron a acordos moi importantes, por lo menos me levei unha inmensa alegría, digamos, porque se chegaron a acordos moi importantes en aspectos moi importantes aí. Entonces, será reformular, revisar, aproveitar. O grande asunto é que en cuestión de 3 meses cambiou absolutamente todo o mundo. Pero a mellor é un momento precisamente, como decía Guillermo, en ese sentido, aproveitar este momento para decir, bueno, vamos a... E eu estou absolutamente de acordo. Guillermo, de cada crise, ademais, nacen as revolucións. Eu creo, así o expreso tamén pola mañá, que este congreso é unha magnífica oportunidade, entón aproveitémola, sinxelamente, non?
Vale. Pero vamos, que nunca foi un congreso sen obxectivos, como parece que a xente está entendendo, non? É un congreso con obxectivos, como ben se ve aí. Si es que me quiero poner de pie, déjamelo. Bueno, no pensaba contarlo, pero creo que es oportuno. No pensaba contarlo porque no sé si finalmente será una frustración, pero hay una ley de teatro en Extremadura que está en este momento en la Asamblea, tras 4 años de elaboración, que se está ya debatiendo, están hechas las enmiendas y está pendiente de que se apruebe, y cruzo los dedos para que por fin salga. Cuento esto porque es el proceso de un grupo de profesionales que hace 5 o 6 años decidimos crear un foro que llamamos de las artes escénicas para imaginarnos qué paisaje de artes escénicas queríamos en una región como Extremadura, que de alguna manera es lo que se plantea aquí. Bueno, tras muchas vicisitudes, hemos ido organizando diferentes jornadas y finalmente, aprovechando que en las elecciones de hace 4, en las anteriores, en las legislativas, el PSOE, que ganó las elecciones, llevaba en su programa sacar una ley de teatro, pues nos metimos a saco con ello. ¿Una ley de teatro resuelve nuestros problemas? No. Pero si es una buena ley de teatro, analiza nuestra situación. Y lo principal para analizar una situación es tener claro que las artes escénicas son un sistema, forman parte de un sistema vertebrado en una sociedad, donde hay muchos protagonistas. Está la profesión, la profesión artística, están gestores, está la ciudadanía, etcétera, etcétera, etcétera. Hay un documento elaborado, un primer borrador de ley que se elaboró creo que hace 15 años, tú lo sabrás mejor que yo, que es un borrador que ya se llevó para el Estado español para que se aprobase y que no se aprobó porque cuando gobernaba el PP lo boicoteaba y cuando gobernaba el PSOE lo boicoteaba y unos se lanzaban la pelota unos a otros. Pero ese documento elaborado por la Asociación de Directores por la ADE es un documento lo suficientemente rico y bien elaborado por mucha gente para que nos haya servido de base. ¿Y cuál es la base fundamental? Primero, analizar el territorio, analizar los componentes del sistema y, sobre todo, que las artes escénicas su eje central es el edificio y el edificio está en un territorio y a partir de ahí las artes escénicas es como se organizan en cualquier lugar del mundo a lo largo de la historia, sea la tribu haciendo teatro para teatro o sean los complejos y ricos sistemas germánicos. Lo que quiero decir, en definitiva, es que, pues sí, al final las muchas asambleas, reuniones, congresos se tienen que materializar en algo. ¿Estamos en un momento histórico? Yo creo que sí, estamos, pero no tanto por lo que dice Guillermo de esta situación de desesperación, penuria y a la que nos está conduciendo esta pandemia, sino porque los que llevamos décadas en esto, pues hemos creado una profesión, como se ha estado explicando, tenemos asociaciones y tenemos edificios. Este país durante 40 años ha invertido en edificios y nos encontramos con la paradoja, casi el insulto, de tener edificios vacíos donde a la profesión se nos expulsa o no se nos deja gestionar. Y eso no es un conflicto con los gestores, es simplemente que los edificios escénicos son edificios para crear y para representar. Son espacios de creación ligados a un territorio. Y sobre esa base, desde mi punto de vista fundamental y elemental, es sobre lo que hay que construir los proyectos artísticos de un territorio y el paisaje
de Galicia, de Extremadura, de cualquier lugar. Bueno, espero que esto sirva de aliciente. Los caminos son agotadores. Yo después de 5 años estoy agotado. Pero bueno, es que no nos queda otra. Vale. Bueno, vamos a terminar, pero antes de terminar, vades a permitirme que vos pida un aplauso para as azafatas, os cámaras, os realizadores, os organizadores e todos os que traballaron durante todo o día para que este congreso, polo menos hoxe, salira ben. Algúns deles levan aquí desde as 6 da mañán. Por tanto, pido para todas eles e eles un aplauso.